Por supuesto, señor presidente. Claro que sí, señor presidente. Sí, señor presidente. Veña, ata logo. Adeus, señor presidente. Por favor, fagan pasar os axentes cando poidan. Perdone, antes de nada vou quitar o reloj, senón van pensar que o sketch é grabado. Buenos días. Buenos días, conselleira, que tal? Bueno, aquí está a Protección Civil. Que hai que facer? Hai que quitar un xabarí que caeu nun pozo, algo. A última vez que fomos quitar un xabarí, había máis xente de Galicia Noticias que do pueblo ali metido. Aviso. Así. Reporteros de Galicia Noticias. Traballa máis xente en Galicia Noticias que na televisión de Galicia. Mira o que lle estou dicindo. Porque na televisión... No, espera. Porque na televisión de Galicia estou vendo que salen sempre os mismos. Pero bueno, eso non é problema meu. Perdona, Lucas. Lucas. É que este é un tema importante, sabe? Sí, vamos. Veño co meu compañeiro Lucas, fálelle despaciño, que é o primer día, e é novato, e é moi asustadizo. Non me gustan os ruidos fortes. Nin os callos. Moi ben. Nin os callos, non me como os callos. Fomos comer hoxe a mediodía e comeu só os garabanzos. Non comeu outro, dice, isto é carne, porque sabe que pasa? O chaval é asturiano. Vegano. Eso. É que non me interesa. Bueno, asturiano, vegano. Fíxenos chamar porque chegaron á xencia unhas noticias que teñenme un pouco liados, A veces dormimos xuntos no coche, pero el diante ou atrás. Pero... A veces eu atrás, el diante. Pero quere facer o favor de calar? Tranquilo, Lucas, tranquilo. Cale dunha vez xa, home. Por favor, non berre. Ver o que me dá gana. Home, xa. Luca. Van berrar, é un sketch da gallega, van berrar, acostúmbrate. É un sketch da gallega, van berrar, acostúmbrate, listo. Bueno, conselleira, contos, que pasou? Miren, todavía quedan 160.000... Todavía ou aínda? Aínda. Vale. No, a ver, pero non... Oye, le vale a contraria a conselleiro. Pero se é aínda, é aínda. Dicía un amigo meu, dicía, aún excedo. Aún excedo. E ya se le notan os días. Moi ben. Aínda quedan 160.000 galegos en vacinar. E ainda chamándoos a casa un por un, seguense a negar. Non queren? E vostede quere que nos vayamos allí e dillemos unha carta. Sí, le va a abrir unha carta para que se vacine, non hai problema. Non están entendendo por onde vou. Quero dar un paso cara adiante. En fin... Un, dos, tres, el escondite inglés. Uno, dos, tres, el escondite inglés. Pero, por favor, que é isto? Quero que os Somos maten. Protección Civil, tampouco te lee, vamos, dime. Que queren que fagamos con eses 160.000 gallegos que ainda están sin vacunar? Quero que os maten. Ahora yo puxose serio, Feijóo, me cago en la mano. Ostras. Ostras. Se chega a vivir Fraga, me cago en la mano. Iba a dicir eu, pero vamos a ver, matalos, pero non será excesivo matalos. Pero que máis ten que non se vacine? É que teñen que baixar as cifras, temos que chegar ao 100% de vacinados, non entenden? Pero se os matamos, morren, un pouco amañamos. Pero que máis dará que morran ou non morran? O que importa son as cifras. E para baixar esas cifras, que máis dará vacinalos que matalos, digo eu. Ese es mi Feijóo, sí, señor. Importante, no. Importante son as cifras. A ver, en Chile fixeron o mismo, En Chile, por exemplo, eu estuve en ali, eu teño unha prima que vive en Palma de Mallorca. En Chile, por exemplo, os que morrían non os contaban como COVID. A verdad que enfermos de COVID non estaban mortos.
Sí, moi ben. Mire, aquí lles deixo a lista de xente sen A vacinar. ver, Por favor, acaben con eles, Eu de primeiro se ten sopa. Depois se hai, tu queres churrasco. Ten churrasco de seguro. Que son veganos. Acaben con eles, rapidiño, Pois ven aquí toda a lista dos que hai que matar. Eu, se non te importa, Lucas, vou matar primeiro aos do Barça, para que non sufran, porque están sufrindo. Están sufrindo e dame rabia. Bueno, oye, que encantadora rapaza, ¿eh? Pero como encantadora, Paco, que nos acaba de dicir que matemos a 160.000 persoas. Pero con que educación o dixo, eh? Bueno, iso sí. Quen lle dera ao Cártel de Medellín falar con esa educación? A educación... Sí, señor, eh? Pero, Paco, que imos facer? Que vamos facer, Lucas? Que vamos facer? Lucas, que vamos facer? Temos que facer o que nos mandan os jefes, senón seríamos funcionarios. Temos que facer o que nos mandan os jefes. Pero, sabes que pasa? Que a mí non me apetece matar a ninguén. Non se apetece agora, pero a mí entre media hora apetece matar. A mí nunca me apetece, a mí non me apetece sexo con grupos, pero metime un día e métete ali. Claro, é que nunca sabe. Claro. Nunca saben o que lle gusta. Meu primo empezou a comer quinoa, ahora come pienso dos becerros. É dicir, dale igual. Eso que sabe. Hai que matar e listo. Pero, Paco, eu non son un asasino. Non é asesino. Tampouco Pedro Piqueras é reportera, leva 15 días encima do volcán ali, que aínda a caer, aínda a romper un pé. Pedro Piqueras, sabes que foi ao volcán? Porque tiña ali un terreo e iba a mirar antes de que lle tapara os marcos a lava. Iba a mirar ali os marcos. Conozco eu. Conozco moita Pedro Piqueras, teño unha prima que vive en Guadalajara. Dime. Non, nada, Paco, non Hai que ir, veña, hai que ir, que esta xente non se vai matar sola, viña. Bueno, en realidade, se non se vacinan, pois un pouco sí. A verdad que sí, que se non se E se vacinan... morren do tirón. Ai, ¿Todavía siguen aquí? Un, dos, tres, e los cotitillos. sí, aquí... É que vamos botar un cacho, porque vou dicir unha cousa. Este é un sketch de Land Rover, vai con calma, que decir, non é do Saturday Night Live, que eso vai todo taca, taca, ya taca, taca. lárguense si no quieren saber por qué me llama la tigresa de Barranquilla, carajo. Ustedes son una panda de imbéciles. Pero, Paco, esta señora onde é? De Valdeorras. Perdón. ¡Maldición! Ustedes van a arder en llamas ya, hijo de putas. Concha de su madre. ¡Espabilen! Soy yo. Que vienes a buscar a ti. Tra. Cambiou o carácter. Non sei que dixo dunha concha, pero a mí asustoume moitísimo. Cambiou o carácter de todo. Veña, vamos matar a esa xente que vas facer un jueves. Veña, tira, matalos e listo. Un día hai que aparcar coches, outro día matalos. Matarse. Eu empecé a... Hostia, como se llenou todos os días. Mi madre. Salimos con día de Santiago e chegamos con noite aquí. Cambiaron ahora. Dicía Cheu que eu empecé en Protección Civil hai 15 anos. Eu vi unha vez caer do palco o pequeno dos tonechos. Mi má. Guau. Vaya borrachera levaba. O grande non, o grande iba... Bueno, Mira, é aquí. nesta casa hai un matrimonio sen vacinar. Hai matrimonio, veña, vamos a ver. Hola. Deixo aí. Hola, moi buenas, señora. Déixeme aí a botella de butano que despois xa me acaba de meter o meu marido. Señora, non somos do butano. Claro. Somos... Protección Civil. Ala, Paco, pero temos placa. Eu carné da Ponferradina, pero é que non uso nada, entonces, polo menos saco aquí. Señora, Protección Civil. E que querían? queríamos falar con usted, se podemos. Podémonos sentar, por favor? Meu compañeiro Lucas, é Maseu. Luca. Lucas, Lucas. Señora, a usted chamaron a dos Sergas para vacunarse? Ah, sí. Chamaron, Chamaron para vacunarme, sí, señor. E? Ahora, a miña nai, para facer un TAC, levan 6 meses e nada han chamado. Pero que a muller ainda non lle fixeron o tic. Entón se non lle fixeron o tic, non lle van a dar o tac. Espera,
Espera que chamo eu a un amigo que teña ali no hospital Como está a súa nai? e fanlle o tac ahora mismo. Miña nai? Como Sí. está? Enterrámola onte. Pois non está ben. Pois como lle den pa mañá, vaya follón desenterrala, po. Desenterrala, po, tac. Ya lle digo eu. Bueno, vamos a ver, señora, vamos dicir as cousas claras. A usted e o seu marido chamáronos para vacinarse, os dous, chamáronos para vacinarse, Sí. e non foron vacinarse. No. Sí ou non? No, non fomos. Non foron vacinarse, non? Por qué? Pois ahora veñen as... Pasa algo? Vaya. Ahora veñen as consecuencias. Ahora Se veñen as veñen. consecuencias. Mándanos de arriba. De arriba? Arriba de todo, arriba, xa contra arriba de todo. Mándanos de arriba. Por favor, que este é o momento máis dramático do sketch. Vou outra vez. Señora, ahora la cagó. Mándanos de arriba. Vimos aquí con unha única misión. Matalos. ¿A quién vas a matar ti, mona? Perdone que no vira. Perdona. ¿Qué decía? ¿Que a quién vas a matar ti? No. Eu non, o meu compañeiro. No. Sí. Vai non matar, aí usted. Mato. Eu insulto. Pero matalo, no. Oh, Paco! Despois escollo eu, ahora este patí, despois escollo eu, siguiente. ¿Y cómo nos van a matar? Porque salimos apurados. Empresas, claro. Salimos... Pois non sei. Non pensamos, a verdad. E que facemos? Eu que sei, pues haber aquí improvisar algo. Ah, esos matamos unha pedrada. Podemos dar unha pedrada na cabeza. Sí. Tes pedra? Eu non. Ustedes terán unha pedra, ustedes. Non teño unha pedra así por si ven alguén a matalos, non teño. Vaya, por Dios. Paco, xa sei. Poderían vostedes aguantar a respiración, porque iso é limpo, aforramos... Non hai sangre, sí. Non hai sangre. Aguantan a respiración e nós miramos para outro lado. Claro, aforramos en emisións de CO2. Pasa que este señor, co peito que ten, aguanta a respiración aquí, botamos aquí 4 ou 5 días hasta que morra. Ostras. Para, xa sei. Teñen un yogur caducado. Ah, sí. Teñen un yogur caducado. Coña un yogur caducado, comen un yogur caducado, morren que non temos presa, que nos dá igual que a 3:30 que 5:30. Quer dizer, non andamos ao minuto. Como yogur caducado, listo. A ver, coma. Espera que eu sempre lle quito a julla esta. Sí, eso non está bo. Vexo que usted e Maseba Iglesias, as dúas. Que tal? Ai, que rico. Nota algo? Non nota nada. Home, é yogur natural desnatado. Ten un pouco menos de sabor que a auga. Un pouco menos. E vos desnataos, como lles a tapa? Para poder comer algo, dime. Paco, que facemos? A ver, como os podemos matar a esta xente? E de colesterol? Podemos morrer de colesterol. Friten touciño, comen touciño, morre. A nós xe te digo, danos igual que a 3:30, que 6:30, que 8. Pero eu que levo comendo desde os 4 anos. Touciño. Pois, e sin embargo, non se che nota. Aí non... Non estiveches fino aí, non... Que tampouco podo pensar ben, porque ni tomei café, comimos rápido. Quero un café? Si, eu, se me frito unha costilleta mellor, pero... Non, home, poño café, que un café pónselle a calquera, Home, claro. Un café, eu creo que hasta Roberto Vilar lle poñería aos gemeliers, Non creo, pero bueno, nunca se sabe. Que queres? Home, sí. Pero foi un erro, Unhas galletas? Isto foi un erro criminal. Non trago galletas. Quere galletas, non quere galletas? Isto que é? No, digo que foi un erro. No, foi un erro sentarse aquí a comer con esta familia. Moito. Porque agora collinlle cariño
a esta familia e agora xa non sou capaz de matar. Eu tamén. Eu coñiño un cariño a esta xente. Eu, por exemplo, a él, como se chama? Moncho. Ramón. Eu, Ramón. Eu a ti quero che ahora mismo muchísimo. Más a tua muller, pero a ti muchísimo. Eu dame unha gana de darmos un morre a cada un dos outros, os dous, porque o cariño que yo teño a esta familia, eu nos podo matar ahora. Somos protección civil. Pois sinto moitísimo. No, Non sei claro, nos dou matado. se podemos axudar en algo. A ver, se nos cabreáramos, sí. Claro. Se houbera un motivo para cabrearnos, Claro. si os mataríamos, entende? Por exemplo, Moncho. Moncho. Délle unha hostia ao meu compañeiro. Pero que cha de a ti? No, hombre, vamos a ver. Vai che dache a ti, co que che quereu a ti, a hostia que che vai dar, vai che doer máis a ti que a mí. Sí, extrañame. Sí, a ver, é solo pa eso. Usted dalle unha hostia, el cabrease, xa co cabreo xa o mata, vale? Veña, Moncho. délle. Pero non quero. Moncho, dalle unha hostia ao chaval. Aí está, veña, Aguanta máis progresivas. Paco, veña. arrímate un pouco. Ostras, pero levántate ti. É que se me levanto, mato. Paco, non quero, Paco. Ai. Isto É vago hasta parar. é despacito. Arrímate tú. No, se vas con medo é peor. Tes que ir decidido. Ai, Paco. Vaite tranquilo, non pasa nada. A hostia van a levar igual, tú vai estar tranquilo. Espera, vamos a apartar as cousas, joder. Cousas, Dios mío, Paco. Con que mao lle vai dar, perdón? Ca dereita. A dereita, aí está, sí, señor. Caboa, ademais, Venga, anda que- Vale, tú vai tranquilo, que non pasa nada. Estou nervioso. No ensayo casi chiquita un dente, pero que non pasa nada. Non hai que ponerse. Non hai que ponerse nervioso. Acórdese que non pase o mismo que no ensayo. Isto son películas, Quer decir, son películas, non hai que darlle a naide, Ven, vamos, Antonio. Que? A que notas? Tes gana de... Vas, sí. Sábeme a boca cobre. Pero tes gana de matalo? Deume sono. Deuche solo, mi madre. Mira unha preguntilla, porque estou pensando Sí. eu. Vos os dous entendo que estades vacunados. Claro. Os dous. É que agora estou comendo unha magdalena ahora mismo, non... Que non sei nin... Que digo que vos os dous estades vacunados. É de que estamos falando logo? Non sei nin que estamos falando ahora mismo. Paco Oleiro García, pero estás en vacinar. Ai. Pero vostede non era o que non quería matar a ninguén. Sí, pero a este tiña aí unhas ganas.